O alcalde de Pontevedra e a concelleira de Protección Cidadá visitaron esta mañá as instalacións de Protección Civil co obxectivo de trasladar o agradecemento de toda a cidadanía polo traballo que están a desenvolver, un traballo necesario e imprescindible nesta crise sanitaria. Estamos tendo uns datos por debaixo da media das áreas sanitarias de Galicia e eu creo que iso todo é debido ao traballo de xente como o personal de Protección Civil, todos os servicios de emerxencia, sexan personal sanitario, sexan empresas concesionarias, sexan forzas de seguridade, de control e o comportamento especialmente exquisito e maioritariamente correspondente ás medidas que se tomaron desde a autoridade competente que fan que entre todos teñamos uns resultados que deben de continuar. Non acabou aínda a pandemia, canto máis respetemos as normas, é máis posible que os efectos negativos sean menores. A Delegación de Protección Civil en Pontevedra está composta por 30 voluntarios que se encargan de atender aos colectivos máis vulnerables, entre eles persoas maiores sen teito ou nenos que non teñen acceso ás novas tecnoloxías para continuar co seu curso escolar. Hai unha cousa que estamos facendo que para min considero moi importante, que é o dos nenos que están escolarizados a través do secretariado xitano, que temos que distribuirlle os deberes, porque claro, non teñen acceso ás novas tecnologías, entonces hai que levarllos físicamente, entonces isto, levarllos e recollellos despois para presentarllos. Nesto, calquer cousa que nos soliciten é o que facemos todo isto. Protección Civil colabora diariamente coas forzas e corpos de seguridade do Estado. Ademais, axudan tamén na distribución de alimentos no comedor de San Francisco e en Cáritas, unha labor na que cumpren estritamente coas medidas de seguridade.